Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Gardamos as emocións no corazón para sempre e comenzamos xa cos traballos de todos os compañeiros que enchen a nosa revista, Nós, a xente do redor. Hoxe a quenda correspóndelle á nosa querida Marila Abad Suárez, que, como sempre, regálanos un filatélico artigo mediante o que, con un estilo depurado e didáctico maravilloso, nos fala de unha das máis representativas pontes da nosa querida cidade de Ourense. Este precioso agasallo que Marila nos fai chegar no número 21 titúlase A Ponte Nova de Ourense, un paso cara ao futuro da cidade. E para min unha honra poñerlle voz nesta madrugada. Houbo un tempo en que o Miño só se deixaba cruzar por unha única ponte, a Ponte Maior, hoxe Ponte Vella. Gardaba este privilexio ancestral de unir as dúas beiras como quen sostén un segredo. Mais a cidade medraba e co seu impulso cara adiante naceu a necesidade doutro paso, doutro xesto sobre a auga. Así surdiu a Ponte Nova, non como ruptura, senón como promesa. Deseñada polo enxeñeiro Martín Díez de Lavanda, a súa construcción comezou en maio do 1910, cando se colocou a primeira pedra ao ritmo festivo do Corpus. O proxecto foi confiado á empresa bilbaína Construccións Hidráulicas e Civiles, J. Eugenio Rivera e compañía. E durante 8 anos a obra foi medrando lentamente, como se o tempo tamén tivese que aprender a cruzar o río. En xuño de 1918, a ponte abriuse por fin ao paso, ofrecendo á cidade unha nova maneira de mirarse. A Ponte Nova esténdese en 7 vans, 6 arcos de pedra nacidos da cantería do Outariz, firmes e silenciosos, e un gran arco metálico de traza parabólica que se eleva lixeiro, evocando as audacias de Gustavo Eiffel. Nesta mestura de peso e levidade, de tradicións e modernidade, reside a súa beleza máis fonda. Nada nela é casual. As pilas amosan un labor de paciente e minucioso. A pedra fala a linguaxe do oficio e a ornamentación contida e harmoniosa concéntrase nos arcos centrais, vixiados por pilastras, coroada con farois de fundición saídos dos talleres madrileños Iglesias. Nos tímpanos ou escudo do corpo de enxeñeiros de caminos, canles e portos deixa constancia dunha época que continuaba na técnica como forma de futuro. Moitas grazas, Marila.